O filial do CB Chantada comezou moi forte esta tempada. Despois de 3 xornadas está líder da súa categoría. O primeiro ten mérito porque é en Sarria, que eu recordo o equipo filial nunca ganara nos máis ou menos 20 anos que terá de existencia na pista de Sarria, máis tendo en conta que este ano Sarria só ten ese equipo, entonces dalle máis valor á vitoria. O segundo xogamos aquí na casa contra Xinzo, tamén gañamos un partido que sempre levamos a iniciativa, foi bastante cómodo, non foi un resultado moi abultado, pero foi unha vitoria cómoda. Antón comentábanos antes de xogar en Allariz que sería unha gran xeira de resultados gañar 3 seguidos. Sí, sería, unha racha que xa non se recorda, a verdad, nos últimos anos polo menos. Estamos nunha liga que agora volve a ser un poquinho máis complicada porque están os equipos de Ourense e os de Lugo Sur-Centro. Descenderon 2 equipos da categoría que está por riba e están xogando con nós e claro, dalle un subidón grande á categoría. Un plantel con poucas caras novas e case ao completo. A maior parte do equipo é o mesmo, temos 2 caras novas e 2 baixas, e máis ou menos o equipo é prácticamente igual. Cantos xogadores estades? Neste momento estamos 11 máis un, digo 11 máis un porque hai un que compaxinará o equipo de EVA co noso, en principio está prácticamente pechado o equipo, estamos á espera de que poida xogar un rapaz que está lesionado, en principio quedaría xa a plantilla pechada. E ainda hai un auquiño pequeno, sobre todo se é pivot, se é por fora xa é máis complicado. Estades adestrando cantas veces a semana, todas as semanas? Empezamos a primeira semana todos os días, logo a seguinte 2 e agora estamos indo principalmente os venres. De momento estou facendo eu a doble función de adestrador e xogador, pero xa desde a semana pasada contamos con Luís que nos botará unha mão en principio fará el de adestrador, sempre cunha axuda miña, que a fin de contas tamén son o que poño o título de adestrador que é necesario por desgracia nesta categoría.